Érase a que xera unha rapaciña a que todos chamaban Caperuciña Vermella, que sempre levaba posta. Esta carapucha se agaloulle a súa avoa. Un día súa nai díxolle: Capuchiña, tens que ir a casa da avoa, que está enferma, para levarlle castañas en pastéis, un té de mel. Cuando chegues ao bosque, levarse o teu camiño. Cuidado que o lobo que anda solto. Non te preocupes, mamá. Dixo Carapuchiño: terei cuidado. Cando chegou ao bosque, Carapuchiño deixou a cesta no chan e entretivouse collendo comelos para a súa avoa, sen sospeitar que o lobo abusaba tras as árbores. Vixiaba. O lobo saiu do seu escondedoiro e díxolle: Ola, Carapuchiña, onde vas con esa cestiña? Vou a casa da miña avoa, que está enfermiña, a levarlle castañas, pastéis e un tarro de mel. Pois vai por este camiño que ademais de atopar flores moito máis bonitas, chegarás moitísimo antes. Carapuchiña dubidou un instante, pero ao ver a cantidade de flores de cores que asomaban polo camiño máis longo, decidiu facerlle caso ao lobo e coller, sen sabelo, o camiño máis longo. Polo camiño máis curto, o lobo chegou á casa da avoa antes que Carapuchiña e petou na porta. Desde dentro, a avoa preguntou: Quen é? Simulando a voz da nena, o lobo dixo a avoa: Son Carapuchiña, traizo doces, castañas e un pote de mel. A avoa, que estaba enferma, dixo desde a cama: Ai, miña netiña, cantas ganas tiña de verte, pasa, pasa, pasa. A pobre avoa non puido decir máis nada, porque o lobo abriu a porta e, dun bocado, papouna toda enteira. O lobo púxose o camisón, o gorro e as lentes da avoa e deitouse na cama. Pouco despois chegou Carapuchiña e petou na porta. Pasa, pasa, netiña, a porta está aberta, Dixo o lobo poñendo a voz da avoa. Carapuchiña púxose ao seu carón e notou algo extraño. Avoiña, que ollos máis grandes tes, Exclamou. Son para verte mellor, Dixo o lobo, pero Carapuchiña insistiu. Avoiña, que orellas máis grandes tes, Son para oírte mellor, Avoiña, que nariz máis grande tes, É para olirte mellor. Entón Carapuchiña asustada exclamou: Avoiña, que boca máis grande tes, É para comerte mellor. Berrou o lobo coa súa rouca voz mentre se abalanzaba sobre a nena. Carapuchiña botouse a correr e berrou pedindo auxilio. Pero o lobo tamén zaupou a Carapuchiña dun bocado. Un leñador que estaba no bosque escoitou os berros e correu ata a casa da avoa. Entrou rapidamente e coa súa machada golpeou o lobo na cabeza. O lobo desmaiouse. O leñador cunhas tesoiras abriulle o bandullo ao lobo e sacou a avoa. Para castigalo, meteulle pedras e coseuno. Cando o lobo espertou, doílle tanto o bandullo que decidiu retirarse ao bosque e non volver a molestar a ninguén. En canto Carapuchiña nunca máis volveu a desobedecer a súa nai e de cando en vez segue a visitar a súa avoiña que vive no bosque. Colorín colorado, este conto está rematado.